Integrada no Plan de Saneamento Local da Ría de Arousa, a actuación levada a cabo no río Obreiro supuxo un avance importante en diferentes aspectos. O máis destacable que permitiu resolver os problemas que presentaba a rede de recollida de augas fecais e pluviais na zona, mediante un separativo, procedendo ademais á renovación do colector ali existente. Pero sen dúbida o máis significativo, como sinalou a propia conselleira durante a súa visita, foi o procedemento empregado, o tratarse dunha actuación de gran singularidade, de referencia en Galicia, na que se aplicaron técnicas de drenaxe urbano sostible. Estamos a falar dunha actuación que a toda agora, nun mesmo colector recollíase tantas augas pluviais como as augas fecais. É o certo que tiñanse detectados importantes disfuncións e o noso obxectivo, o que se propuso, foi separar esas augas pluviais e esas augas fecais e facer un tratamento previo a esas augas pluviais antes de vetelas ao río. Estamos, polo tanto, nunha actuación que supón a mellora do saneamento e tamén a recollida desas augas pluviais con técnicas de drenaxe urbano sostible para, recollelas con un tratamento previo, como vemos con estas lagoas artificiais que se xan vertidos ao río con condicións de calidade. O alcalde Xoán Xosé Dieste destacou tamén a importancia do proxecto, que posibilitará a eliminación de varios puntos de vertido, cos conseguintes prexuizos medioambientais que causaban. Había aquí un desastre de colector no medio do río, de amianto, que perdía basura por todos os lados, e ha sido sustituído que perxudicaba moitísimo a praia de Barraña, porque chegaban os vertidos ali a través do río. En segundo lugar, non tiña capacidade, ora temos capacidade porque cando iba a agua da chuvia e as aguas de fecais, a tendencia, tal como tínhamos as infraestructuras que as hemos renovado todas e agora estamos con esta fase moi importante, botaba por fora e aliviaba. A actuación, ademais da súa importancia medioambiental, destaca tamén pola súa integración na paisaxe, coa construción dun espazo verde e un paseo fluvial de algo máis dun kilómetro de longo, que unirá o casco urbano coa praia de Barraña. Un espazo no que non falta nin o mínimo detalle, con paseos e pontes de madeira, mobiliario en todo o percorrido e unha coidada iluminación para disfrute de veciños e visitantes.